Senten que empregaron a súa enfermidade como propaganda electoral. Falamos dos doentes de fibromialxia. Alfonso Rueda prometerá en campaña unha unidade especializada, pero media legislatura despois, segundo lles dixeron, o Sergas non a ten nin sequera en proxecto. Cada despertar é a mesma tortura. O corpo é unha lousa. Ríxido, de arriba a baixo, necesito uns 20 minutos para poder arrancar da cama, porque necesito quentar as articulaciones, os músculos. As dores acompañan a Anca todo o día, tamén migrañas intermitentes e outras comorbilidades da fibromialxia. Problemas de saúde todos eles invisibles e ás veces, tanto como pelexar para facer as tarefas do día a día, mina a falta de comprensión da xente. Ven na cara, ven no corpo e pensan que non tes nada, que eres o mellor unha vaga que non quere traballar, non sabe o dor que ti tes e que ti non podes ás veces na casa ni sequera barrer. Desesperante xa cando a incredulidade ven dos médicos. Sufrín un maltrato sanitario por todas partes porque non me facían caso, tratábanme como de loca. Pasaron 12 anos ata que deu cun médico preparado, pero estes doentes precisan reumatólogos, fisios, neurólogos, endocrinos, psicólogos que os axuden a vivir co mal, porque de momento non hai cura. E que non teñamos que andar peregrinando pedindo que se nos atendan médicos distintos, porque ao final o que conseguimos é unha sobremedicación, non estar ben e que non se nos comprenda. Na pasada campaña electoral, o Partido Popular de Galicia prometía, como ao BNG, unha unidade especializada. Hai un ano preguntaron por el ao conselleiro e a súa resposta foi: ningunha, senón que temos nos que xustificar porque se necesita. Televisión Española pediu repetidamente información á Xunta ao respecto sen obter resposta. A asociación acaba de ser convocada para unha reunión a finais de novembro.